eu xa cerrando. Hola. Son Elena de Cousas Rarísimas. Estou aquí na Utopía Non Existe a Vertixe con Lorena, que me vai facer unha serie de preguntas moi chungas. Vamos a ver, non sei se dixen xa batalla de series con 30 series cada unha pa facernos sufrir, aínda que creo que ambas sabemos como vai acabar, pero o camiño vai a ser duro, Elena. Ánimo. Vamos allá. Aí vamos, non houve problemas técnicos nin nada. Para nada. Como en ningún dos nosos vídeos, nunca hai problemas técnicos. Nunca. Todo perfecto. The Good Place contra Sabrina. Temporada 1. Oh no. Bueno, The Good Place. Veña, ten que ser rápido, ten que ser rápido. Place. Adiós, Sabrina. Espera, esta é a primeira vez que uso o iPad este. Diseñadora gráfica de que estamos con The Good Place. Sí. Por que te gusta The Good Place? Porque dar explicación. No, porque eu intentei na ver e apareceu-me mala. Ata onde chegaches? Ao segundo ou terceiro capítulo. Tens que ver cando vexas toda a primeira temporada. Disme. Hai un plot twist importante. Vale. Moi importante. Vale, isto con todas as series. É a serie. Tens que darlle tempo. Pareceme unha serie como moi, como decirlo, redonda, en plan ten de todo. Parece unha serie como super banal e ao final ten unhas explicacións super boas, en plan filosóficas pero moi amenas. En fin, Fiareime de ti. eso é. Vale. The Good Place The Good Place. contra I'm with an E. Anne with an E. Sí, son moi imparcial con Anne with an E. Encántame. Solo vi dos capítulos ou 3 hasta donde teño que chegar para que veas. Vi a serie 4 veces. Todas. Además, cancelaron, así que xa non hai máis temporadas. Xa. Sigue, veña. Esto ten que ser rápido. Vale. I'm with an E. Oh. Rick and Morty. Anne with an E. Vale. I'm with an E. Oh. Russian Doll. Russian Doll, outra serie como moi redonda que ten de todo e está moi ben pechada. Encantan as series que están ben pechadas. Esa sí que ven. Sabes? Boa, pero Anne with an E. Ben. Sí, ten que ser. Adiós, Russian Doll. I'm with an E. Oh. Non conozco a mitad das series que me puxo aquí pa bueno. Brecha xeracional. I'm with an E. Oh. Akame ga Kill. Dice así. Joder, sí, está bendito. Un anime moi bo, pero Anne with an E. Aquí vai ser difícil. Seguimos con K Impatible. I'm with an E. Vale. I'm with an E. Oh. Orange is the New Black. A min aburreume deixe. Vou dicir Anne with an E, ainda que Orange is the New Black trata cousas moi importantes. Adiós. Adiós. A ver, I'm with an E. Vou ter que poñer como I'm with an E. Oh. Stranger Things. Stranger Things. Adiós, I'm with an E. Ai, Teño que ir aí un pouco fuerte. a ver, é que é o meu branding. Non podo dicirche que non. Que me despides. Claro, se non lle dan cartos para o canal, A como ver. evidentemente fan agora. Teño unha subvención mensual grazas a Stranger Things. Stranger Things. Oh. One Day at a Time. Stranger Things. Vale. Stranger Things. Oh. R-Way.
final é unha merda porque cárganse todo o desarrollo de personaxes que houve durante 11 temporadas. Que ao final dá asco. Ao final é puto asco. Dá puto asco. Sí. Nai era guai. A Nai molaba un montón. Entendo que a maten porque era o concepto do principio da serie, non o podes cambiar, non o supoño. Pero, non. Pero no. Así que alegro-me de que quitaras. Stranger Things ou My Mad Fat Diary. My Mad Fat Diary. Non dudou moito para ser. É unha serie o sea, que non lle cambiaría absolutamente nada esa serie. Stranger Things encántame, pero, bueno, non podo dar explicacións, talle. Dille chao aos teus cartos, a túa subvención. Bueno, que me dé outra My Mad Fat Diary. En cambio, non me da calde. My Mad Fat Diary ou Love, Death and Robots. Joder, que serie máis guapichela. Solo vin algúns. Claro, é que encanta que Porque se son individuales. Claro, en plan Black E Mirror. os primeiros. Sei que hubo algún que estaba guai, pero non o vi hasta o final. Vou dicir Love, Death and Robots porque teño a visto moitas veces. Hai capítulos moi bons. Pongo aquí era My Mad Fat Diary. Encántame My Mad Fat Diary, pero o concepto de que invertiran tanto en diferentes animadores e ilustradores para... Ten a patatita. Dame moito na patata. Love, Death and Robots ou Girl Boss. Love, Death and Robots. Teño que ir quitando algúns de diante. Love, Death and Robots ou Please Like Me. Love, Death and Robots. Ao final vou deixar as que me gustan a mí e vai me doer máis a min que a ti. Love, Death and Robots ou My Little Pony. Mierda. Animación contra animación. É o meu guilty pleasure. Para os que non o seipades, hai unha serie de My Little Pony en plan Hora de Aventuras. Non é a serie de cando éramos pequenos, vale? E ainda que fosa, que masa. Joder, Love, Death and Robots, supoño, pero doeme moito, doeme. Mira My Little Pony, que coño, non me avergonzo. Dalle, a tope. Subvencionada por My Little Pony. Eses ten que ter cantos, E onde pensas que ven este perro? Revelación. My Little Pony ou Emily Dickinson. My Little Pony. My Little Pony ou vou poñer cosas super random como My Little Pony ou The Walking Dead. Joder. Solo vi a primeira temporada. My Little Pony, pero eu era moi fan de The Walking Dead. Morría Sin talento. Ainda está dando, non? Sí, pero eu xa non o vexo. Deixei na sexta temporada porque tardaban un montón e dixeron en plan, Vamos a reproducir. dixeron, mentre siga habendo fans seguiremos facendo serie, non sabemos que trama vamos a facer, pero en plan, carto por carto, eu eso non o apoio. O cómic, hai cómic, non? Si, é comigo. O cómic o sea, sigue tanto tamén. Sí, creo que sí. Pero creo que xa empezaron a desviarse porque xa non había cómic e dixeron vamos a tirar igual. En plan, como que iban xa... Bueno, non sei, fixeron o que ellos deu a puta gana, igual. My Little Pony, imbatible. Oh. Los 100. My Little Pony. Sabía. Que estou nos quitando de diante. Mira que nos 100 eu teño moitos crashes, pero bueno, é moi Voy a poñer un pouco difícil. sí. My Little Pony ou O Sabor das Margaridas. Temporada 1, específicame aquí, Boa especificación. Sí. Un día, porque creo que non che chega o tempo neste vídeo para contar todo o que queres contar sobre isto. Non me dá tempo a rajar da segunda temporada da
o sea, sería tan puto feliz. Porque tenían que traducir, o igual no traducen as cancións. Queres nos cantar algo de My Little Pony antes de deixar atrás? É que si todas as cancións, teño unha playlist en Spotify de todas as cancións. Entendo, Son increíbles. Non lles podo facer xustiza. vale. Como a de R-Way, que obviamente fixeñe moitísima xustiza. Vamos allá, quedan poucas, O sabor das margaridas, temporada 1. Ou Euforia. O sabor das margaridas, temporada 1. Porque precisamente pareceme que hai temas moi importantes en ambas. Euforia é todo estética, que me encanta, e moi bo cast, pero tratan algunhas cousas moi mal, en plan, moita violencia con menores gratuita. Bueno, o sabor das margaridas, temporada 1. Está guai. A mí molestoume máis o tema de Jules, en plan, Sí, que sí, poñan, bueno, eso... que poñan escenas super gratuitas, Sí, además sí, como sí, moi romantizadas, de como viola un señor a unha nena de 15 años trans. O sea, olvídate, cancelado. Cancelado. Hombre, obviamente, eso máis, pero sí. Pero sí. O sabor das margaridas, temporada 1. Ou Pretty Little Liars. O sabor das margaridas, temporada 1. Deixei algunhas aquí que, bueno, digo eu, non sei. O sabor das margaridas, temporada 1. Ou Black Mirror. Black Mirror, all the way. Encántame. Esa é o mismo, o sea, esa clase de formato que nunca hubiera antes de Black Mirror, no, que invierten en diferentes guionistas, productores, todo. O sea, pareceme increíble, increíble. Danos un pouco a impresión de que aquí quere que a contraten de algún sitio ou é só cousa mía. No. Pois xa sabemos de onde non che van a contratar dos sabor das margaridas. Black Mirror ou The Get Down. Joder, macho. Buah, non sei, acabas de facerme un cortocircuito mental. Black Mirror, con moito dor no corazón, pero Black Mirror. Black Mirror ou Pose. Pose. Ainda non vin a segunda temporada inteira, pero sei que é moi boa. Black Mirror. Pero Pose é increíble, tens que ver Pose, de verdad que sí. Ainda non a vi, pero está na lista. Na lista na que xa non está, en esta. Black Mirror ou Terry Girls. Terry Girls. Son moi imparcial cas cousas que me chegan a patata. E Terry Girls pareceme, bueno, non sei, é que cando representas tan ben, eu que sei, algún país, algún sitio que normalmente non ten boa representación audiovisual, parece, o sea, chégame moito. Porque Irlanda está na túa patatita tamén, pode ser. Pode ser, porque vivín aí brevemente e son moi parecidos a nós, teñolles moito cariño. Querelles moito. Que poucas che quedan, Estás doída? Como vas? Sudando un pouco. Se viene, Se viene. Terry Girls Sí. ou Friends. Joder. Con tanto de pronóstico vou dicir Terry Girls, creo. Wow. Pero porque Friends hai Bueno, cosas... o sea, wow, porque é cortocircuito tamén. Sí. Pero porque Friends ao final fíxoseme bastante larga e a veces como que decaía un pouco en algúns aspectos. Creo que incluso faltoume algunha parte do final de algunha temporada. Ala, pero bueno. Pero é que Mira, como Ross é super tóxico. Home, que non podes ver a Ross agora. Se ves a Ross cos ollos de agora, tens que poñer os ollos dos 90. Xa sei. Para poder ver a Ross. Pero rállame moito. É como Ted Mosby. Odio a Ted Mosby con todo mi alma. Pero está na lista. Uf, xa sei. Vamos. En que estamos? Terry Girls. Terry Girls
que vou dicir unha, digo, no, a outra. 3 horas máis tarde. É que calidad ou apego emocional. Doctor Who. Buena. Cañou a calidad, sinto. Temos unha gañadora. Joder, Sabíamos cal iba a ser. Todo o mundo sabía cal iba a ser, Elena. Non é nenhuma sorpresa. eu non sabía. Perdoe. Como te vas a saber? Non me esperaba esta batalla final e pensaba que iba a ser máis fácil. Estou complicado, estou para sudar. Pensábamos que viñamos aquí a divertirnos ou que? Con esto dices que tú ganadora. Estou moi desinflada emocionalmente. BBC, contratade, por favor. Tema que mira. Mirado que lle dou eu escoller. Bueno, como premio por ter ganado Doctor Who, facemos entrega de 50 aniversario, edición especial de Doctor Who. É un honor para mí, moitas grazas. Chorei moito no proceso, pero valió a pena. Grazas. Grazas aos meus pais, grazas a Lorena, grazas á Academia, grazas aos mestre Mateo, que deberían darnos un premio por as nosas canles, obviamente. Por meter unha serie en galega. A meter espera, a Patrulla X. Sí, a Patrulla X. Pois nada, moitas grazas a Lorena por terme na súa canle. Se queredes pasarvos pola miña, donde a farei sufrir a ela cunha batalla de series. Pois eso, cousas rarísimas, ASMR,